partidos dentro de España teñen o máis difícil, por eso se buscan tamén as partes non menos positivas, pero hai moitísimas partes positivas no informe. Hoxe nos convocan para que sigamos confiando, estamos completamente confiados, sabemos que o Estado e a Xunta están para que a candidatura saia adiante, e nós, dende a nosa parte, seguimos ilusionados, estamos convencidos de que a próxima reunión que teñamos co Conselleiro do Ministerio vai ser para festexar que a candidatura saia adiante. Sería moi positivo, obviamente, po seu territorio, non? A ver, o feito de ser candidatos é positivo. Nós notamos, dende que o territorio foi declarado ben de interese cultural, viuse como un antes e un despois dentro da propia Ribeira Sacra. A iniciativa privada apostou por o territorio moito máis do que estaba apostando, estamos notando, é dicir, hai inversións por parte da Xunta de Galicia, inversións importantes para o mantenimento do noso patrimonio, pero hai tamén inversións importantes por parte de empresas que apostan por Ribeira Sacra. Se o estiveron facendo ata agora, seguramente van facer a partir de agora. Se a candidatura non sai adiante, tampouco podemos decir que isto vai se volver atrás, todo o contrario. Sabemos que a aposta que se está facendo por o territorio vai a seguirse facendo, pero nos esperamos, estamos ilusionados en que a candidatura vai a ser adiante.